A Coruña, a partir do próximo mes de outubro, usar o altofalante do móvil para poñer música ou conversas ou comer no bus urbano, por exemplo, será sancionado cunha multa de 200 euros. Tampouco se poderá subir cun vehículo de mobilidade persoal, como por exemplo os patinetes eléctricos. O goberno local vaino considerar como unha infracción moi grave e será penada con 500 euros. Nós, hoxe, escoitamos a Voz á Rúa. A partir de outubro xa non se poderán usar os móviles en modo altofalante para escoitar música dentro dos buses urbanos da Coruña. Siempre hay alguien que está ahí con el altavoz a todo volumen. Debería de prohibirse hasta por la calle porque molesta a la gente. Todo es cuestión de convivencia y educación. Tampouco se poderá comer no asento ni levar vasos ou botellas en tapa. Comer de forma decente no es un problema. Aparte de eso, mucha gente que viene desayunando y tal, cuando en la clase. Pero yo creo que al final la gente lo va a seguir haciendo igual. Para evitar demoras, os usuarios deberán ter preparado o medio de pago ou o importe exacto. Pode que atrase un pouco, pero non podes levar sempre os cartos xustos. Unha vez pasoume que salín apurada e non teña a tarxeta e, a ver, o conductor que complica o traballo. E aclaracións sobre as mascotas. A ordenanza incorpora que deben subir o bus en transportín e que non poderán ocupar un asento adicional nin obstruir as portas nin zonas de paso. Si llevan una mascota sin ningún tipo de sujeción ni nada, entiendo que puedan llegar a multarlos, pero si van con la protección adecuada y han, por ejemplo, pagado, pues yo que sé, un suplemento en el bus. Unhas normas que, quen as pase por alto, exponse a unha sanción de 200 euros, pero hai multas máis elevadas. Acceder ao bus urbano cun patinete eléctrico equipárase a levar consigo materias inflamables, explosivas ou perigosas e estará penado con 500 euros. É moi pouco probable que chegue a arder, entón tampouco acabo de entendelo de todo. Non creo que sea adecuado, porque realmente se o transporte que ti tes e non tes outra forma de chegar, igual tes que baixar do autobús e tes que camiñar 20 minutos. Todo isto consta no texto definitivo da nova ordenanza de mobilidade que o Concello vai levar a pleno o próximo xoves.